Mancomunidade para a concesión administrativa de aproveitamento de augas de abastecemento e autorización de vertedura de augas residuais nos concellos de Carballiño e Maside. Bueno, basicamente, pois é legalizar o que é a captación. Sabedes que tivemos multas por precisamente non terá legalizada e partir dunha realidade que xa existe, que non inventou este grupo de goberno, que é un convenio con un compartir instalacións e a propia captación co Concello de Maside, que xa vende fai moitos anos, fai máis de 20 anos. Entón, bueno, basicamente o que se trata é de aprobar eses estatutos para poder legalizar xa dunha vez por todas esa captación e eses vertidos. E, ao mesmo tempo, nombrar cal é o acordo que levamos. Nombrar a Comisión Xestora, non? A Xunta de Voceiros, eso. Entón, bueno, ten a palabra Sofía. Ben, bueno, pois nós dende o BNG seguimos defendendo que a fórmula elexida da Mancomunidade para xestionar a captación da agua pois non é a máis acaída. Como decíamos no pleno onde veu o inicio do expediente, pensamos que como vendí o artigo 89 da Lei de Augas, que pois existen outras fórmulas como pode ser o consorcio ou, neste caso, que se reciba auga a través da mesma empresa concesionaria. Polo que sabemos, están en tramitación os pregos, é dicir, que se vai a licitar o servizo, non se vai a remunicipalizar. Entonces, defendendo sempre os intereses do Concello do Carballiño, a fórmula máis acaída nos entendemos que sería a través da empresa concesionaria. Dice que para unha xestión da auga sostible e eficiente, pois débese contar cun coñecemento exhaustivo de todas as etapas do ciclo da agua, que podémolas dividir en 6, dende a captación ata a depuración. A nós resultanos bastante complexo entender por que de todas as etapas deixamos fora a captación. Neste caso, vamos a sacar a concurso e vamos a dar á empresa concesionaria todas as partes excepto unha. Entón, eso é o que nos resulta difícil. Despois tamén nos resulta moi difícil entender por que pois se poñen a par os intereses do Concello do Carballiño e os intereses do Concello de Maside. Non teño nada en contra do Concello de Maside, pero son concelleira do Concello do Carballiño. Entón, hoxe veñen a pleno pois os estatutos e están informados pola Deputación. Hai unha serie de recomendacións. Din que estes estatutos pois respectan o contido mínimo exixido polo artigo 142. As recomendacións que nos dá son que debería arbitrarse unha fórmula para a elección do presidente, considera que non é operativa a regulación das comisións, porque atribúe unha doble presidencia aos alcaldes dos dous concellos e, un dato importante, hai máis consideracións, pero unha delas é que di que se debería introducir nos estatutos da Mancomunidade unha breve regulación sobre a transparencia institucional. Eu penso que iso é elemental, é fundamental para unha boa xestión e un bo funcionamento. Dende aquela asamblea que tuvemos as dúas corporacións dos concellos, e é certo que se modificaron os estatutos e se tiveron en conta o tema da representación de todos os grupos políticos das corporacións, e, eu teño que decir que na comisión quedei moi sorprendida cando vostede nos dixo que un dos seus representantes yo cedía ao BNG. Por suposto que agradezco a súa boa vontade, pero claro, se vamos aos estatutos, din que para trasladar o pluralismo municipal á estrutura mancomunada, todo grupo político con representación municipal en cada corporación terá como mínimo un representante, é dicir, neste caso, no Concello do Carballiño, o BNG, como ten representación no Concello, sería un representante. Entón,
repito, eu agradezco a súa boa vontade, pero non entendo que dese xeito, por non aumentar a representatividade do Concello do Carballiño, porque nos estatutos non se modificou e o número de representantes di que son 14, os 2 alcaldes e despois 6 concelleiros de cada concello. É dicir, que quedaríamos na toma de decisións o 50% en cada concello. Entón, claro, vostede, que igual que defendo que hai que trasladar o pluralismo municipal á estrutura mancomunada, tamén entendo que vostedes, que teñen unha maioría absoluta, deberían seguir tendo esa maioría absoluta e no Concello do Carballiño, quero dicir. E entón, eso tería a fácil solución como pois aumentar o número de membros do Concello do Carballiño, porque que ademais, se non entendo mal, que gustaríame que non lo explicase, que quere decir? Que nos gastos, nas inversións e demais, o Concello do Carballiño vai a ter que aportar o 85%, que é o que representa, e o Concello de Maside o 15%. E despois na toma de decisións vamos a tomar as decisións, bueno, igual o Concello de Maside que o Concello de Carballiño. Por poñer un exemplo, todos sabemos que a presa que está nestos momentos precisa moitas melloras, de feito a pleno viñeron varias mocións para habilitar unha estrutura que non atente contra o medio ambiente, evidentemente, pero que permita garantizar o suministro durante todo o ano. Pudemos ver este verán como esa sequía nos tuvo a todos pendentes de, en calquer momento, pois cortannos a auga. Entón, se o Concello de Maside ou o Concello do Carballiño propoñen pois mellorar a presa, facer un segundo depósito e demais, na toma de decisións o Concello de Maside vai ir ao 50% e claro, como só ten que pagar un 15%, podería, poñernos en unha situación complexa. Pregunto, gustaríame que nos lo explicase. Neste primeiro turno nada máis. Gracias, Sofía. Sí. Bueno, bons días a todas e a todos. Alcalde, eu pediríache só 30 segundos para mandar un mensaxe de ánimo e de búsqueda de solucións ao corazón económico de Carballiño, que é a empresa GRI, que en este momento está vivindo un momento moi difícil. Eu creo que como corporación municipal debíamos pedirlle á empresa e aos traballadores un máximo esforzo de diálogo e de acordo, porque o corazón económico de Carballiño se chamase GRI, e se nos falla GRI quedamos todos desesperados. Por lo tanto, a ver se houvese fórmulas, pidolle a traballadores e a dirección que fan un esforzo que para Carballiño é moi importante. Bueno, gracias por esta concesión. Pachi, eu creo que é unha cousa que compartimos o pleno, non? Vale, pois mellor, eu, creo que é unha opinión generalizada que solamente por acordarnos deles en un momento que están as cousas moi complicadas. Bueno, equipo de goberno, os estatutos que acabamos de traer, estou buscando palabras para ver como lle podo chamar sin molestar, pero só hai unha que me sale. Isto é un disparate. Isto é un auténtico disparate. E o dicía Sofía, e o dicimos todos. Hombre, se unhos poñen o 87% e outros poñen o 13%, estes estatutos son desequilibrados e desproporcionados. Eu quero felicitar ao Concello de Maside. Fan un negociado. Tan de hora boa. Dicía o alcalde, sí, eu que coincido con el, un concello como unha casa. Un concello como unha casa. O que entra, o que sale. Eu pregunto ao alcalde e aos concelleros do equipo de goberno, se calquera de vostedes mañá montase un negocio e vostede puxera o 86% e o outro socio o 40%, 14%, usted dáballe na sociedade o 50%. Nin de coña. Nin de coña. Usted diría, mire, amiguiño sí, pero a vaquiña polo que vale. Ti tes o 86, eu teño o 14. Ou ao revés.
Por que tendes que pensar, equipo de goberno, que o que estamos facendo hoxe, isto non é un tanto me dá, que é hasta dentro de un ano que hai outras eleccións, igual sodes vos o goberno ou non. É que isto é unha hipoteca para unha das ferramentas principales que ten un concello. Un concello, basicamente, son agua, luz e alcantarillado, e basuras, e por moitas cousas máis. Pero en esta casa o de que se xoga é eso. Por lo tanto, vostedes, eu invito a que todo o mundo lea o que é o que estamos facendo xe aquí, deixan hipotecado de maneira que calquer cousa de trascendencia que pase nos próximos anos, na auga do Carballiño, o 50% da decisión ten a Maside. Ollo, hai un órgano de 14 membros, donde 7 son de Maside e 7 son de Carballiño. Pero as decisións tómanse como se fóramos socios o 50%. Por lo tanto, iso para Carballiño é nefasto. Nefasto. Con unha segunda particularidade, non é un tema menor. Maside ten unha ventaxa, e o pon aí os propios estatutos. Maside pode tomar auga de dous sitios. Pode tomar auga do río Arenteiro e pode tomar auga do río Barbantiño. Cuidado, do encoro do Barbantiño. Ali si cae encoro e si cae agua. E eles pon aquí que poden escoller se a traen de abaixo ou a traen de arriba. Pero aquí non pon que non se podemos traer de abaixo. Eu quero lle moito o Concello de Maside, a miña mitad é de Dacón. Pero que isto non é xusto. Isto non é xusto e é absolutamente irregular. Vostedes non están defendendo os intereses do pobo do Carballiño. Nin quero falar xa, dixo Sofía, de como vamos a facer as obras e quen as vai a pagar, porque claro, se a presa hai que pagala, xa veremos como está. Bueno, iso é unha primeira parte do disparate que eu lle pido. Nós vamos a votar, por suposto, en contra, e vamos a buscar maneiras de parar isto. Non por nós, polo Carballiño, porque lle vamos a meter un paquete a todos os cianos por os próximos anos. Pero depois hai outra cousa que a mí me chama poderosamente a atención. É que esta mancomunidade nace sobre unha mentira flagrante. A mí o que me sorprende é onde están os organismos. Onde está a Diputación, onde está a Confederación, porque eu creo que aquí non votou as contas nin Dios. Moi fácil. Actualmente, Carballiño e Maside consumen 2.153.724 metros cúbicos de agua ano. 2.157.000. Dos que Carballiño consume 86 e Maside consume un 13, casi un 14. Van nos dar unha concesión de 3.153.000 metros cúbicos ao ano. 100 litros por segundo, salen 3.153.000. Que para o que se fai esta mancomunidade. Cal é o problema? Que o río non nos trae. É que o río, malamente, vimos este verao que está sin medir, vimos unha cousa. Consumindo 2.157.000 metros cúbicos, este verao prácticamente estuvemos ao borde do cao. Este verao. Bueno, pero non fai falta este verao. Paco, eu vos invito a todos que o tendes fácil de acceder, accedede ás medidas que publica a Confederación Hidrográfica, que son públicas, eu accedín, a cal foi o caudal nos meses de setembro do ano 16 e do ano 18. Pois en eses meses o caudal medio era de 0,09 e 0,010 metros cúbicos por segundo. 0,09, 0,010. Cando o caudal ecológico tiña que ser de 0,29. Caudal ecológico é o mínimo que ten que levar o río para que non morra todo. Bueno, pois era de 0,09 con 2.157.000. De onde vamos a sacar para meterlle 1.000.000 de metros cúbicos máis? É que non nos hai, Paco, non nos hai. E se non nos hai, que sería o lóxico? Bueno, pois se temos que facer unha millora,
Maside non é que quede Maside sin agua, Dios mío, pero Maside ten dúas fontes para coller agua. Ten o Barbantiño, un encoro, e ten o que está facendo o Punxín, o que fan San Amaro, ten agua que ven do San Trocao, que pode coller agua de Maside. Carballiño non. Por lo tanto, goberno do Carballiño, estades hipotecando o futuro da auga do Carballiño con este acordo. Para rematala, por encima está en trámite un parque empresarial que fala de 120 hectáreas. Pero o mesmo acordo que vai desafirmar dice que as necesidades por hectárea son de 12.000 metros cúbicos por hectárea. Por lo tanto, do que estamos falando é de que fai falta 1.400.000 metros cúbicos máis. Se xa malamente damos chegado a onde estábamos, de onde vamos a quitar ese millón para o parque empresarial? Por lo tanto, non estamos en un punto de trámite. Isto non é un punto de trámite. Este é un punto clave para o futuro de Carballiño. Con estas cifras non pode haber parque empresarial porque non hai agua. En un momento determinado, alguén dirá, oiga, señores, nos apoyaríamos un parque empresarial, pero é que o río onde quer entrar agua non dá. Eu invito a dúas. Unha, inda hoxe mesmo, que alguén vaya debaixo do Cuco, debaixo do viaduto, e que mire como ven o río hoxe. Un rego. Segundo, eu anuncio que nós, a que nos vamos a dirixir, aparte de que vamos a votar en contra, nós temos claro que aquí alguén ten que tomar medidas. O primeiro, hai que escribirlle a Confederación e dicirlle de que vai isto. Hai que escribirlle a Xestur e preguntarlle de onde vamos quitar a agua. Hai que escribirlle a Consellería de Medio Ambiente, porque se isto se consolida, o río de Carballiño para baixo, nos meses de estío, non levará agua ninguna. Por lo tanto, cando decía que isto é un disparate administrativo e é un disparate medioambiental, porque non se sostén. Por lo tanto, sei que falar con vostedes dalles igual. Non lle dá igual. Eu creo que, sencillamente, non o miraron como teñen que mirar. Por lo tanto, lle pido a toda a corporación unha reflexión. Oiga, hai que darlle agua a quen haxa que darlle, sí. Pero, primeiro, Carballiño non pode quedar sin agua. Este verán estivemos a nada de quedar sin agua. Cuidado, é que chova, que con que non chova, ainda nos meses de outubro vamos a ver. Para rematar, Paco, ojalá nunca te vexas como se viu a alcaldesa de Ribadavia. Pero é que estamos escribindo unhos contratos para que pase eso. Por lo tanto, se o río non ten, non hai de onde sacar, e, por lo tanto, eu que che pido é que lle des outra volta a isto. Non vamos a votar en contra, pero ao mesmo tempo de votar en contra, vamos a recurrir e a escribirlle a todos os organismos para que traten medioambientalmente de corrixir este problema e, ademais, administrativamente, Paco, eu creo que non lle podes facer isto ao Carballiño. Non podes hipotecar o futuro do Carballiño e decidir que o Concello de Maside decida o futuro da auga do Carballiño. Iso é traicionar o pobo do Carballiño. Ricardo. Sí, bueno, en primeiro lugar, vos tredes unha proposta de acordo sobre este tema, que o primeiro punto é aprobar definitivamente os estatutos, o segundo integrarnos na mancomunidade e o terceiro é designar como representantes unha serie de persoas. Nós xa votamos en contra na comisión e entendemos que este acordo non se pode traer ao pleno. É incompatible aprobar os estatutos da mancomunidade e, ao mesmo tempo, incumplilos. O artículo 8 dos estatutos, perdón, o artículo 9.1d explica como se teñen que escoller os membros da mancomunidade, non? E dicen acordos plenarios nos que serán elixidos por nunha única votación, votando a cada concelleiro a un só candidato. Esta é a única maneira que se pode facer. Bueno,
Por lo tanto, entendo que se aproba este acordo sería nulo, por ser contrario aos estatutos. Mirade se o modificades agora e cumplimos os estatutos ou non, porque senón isto non se pode aprobar así. Vamos a explicar un pouquiño como é este tema da mancomunidade. Falaba Pachi de disparate. Este é un disparate, nace como disparate, continúa como disparate, chegamos ao pleno xa con disparate xa máximo, non? Cal é o disparate máximo que chegamos agora? Pois isto, a vir cun acordo designando representantes cando este non é o sistema que prevén os estatutos. Vamos a ver, nos levamos, puño un exemplo, Pachi, de facemos unha sociedade, eu poño 85 e ti poso 15. E despois votamos ao 50%. Parece un exemplo gráfico, pero isto é peor. Isto, ademais, o que ten 85, dice, a quen lle vamos preguntar? Dice, mira, trai ti a alguén que lle preguntamos a ese alguén. E traes aos técnicos de Maside que che din, temos que votar ao 50%, por lei. É obligatorio. E ti vas e crelo. Levamos che dicindo desde o primeiro día. É perfectamente posible que o Concello de Carballiño teña o peso que ten que ter na mancomunidade. Se representa 85, pode ter 85. E hasta que che chega o informe da Diputación dicíndoche eso, ti non o crees. Ti simplemente crees ao técnico do 15%. E que é un caso inaudito. Inaudito, Paco. O sea, ti pregúntaslle a outra parte, ao que ten interés en que sea o 50%. Non lle preguntas nin aos teus propios técnicos. Houberanche dito eso. Houberanche dito que, efectivamente, que se pode ter unha representación distinta. Nós presentamos as alegacións, explicamos que isto é así, explicamos tamén o tema, que é o terceiro punto que traedes a pleno hoxe, que é o tema de como se elixen os representantes. E dicimos, mira, como pretendedes elixiros é imposible. É imposible. Non salen as contas, podes dar as voltas que queiras, pero non salen. Se o Carballiño ten que elixir a 7 representantes, un é o alcalde e os outros 6 elixense votación e teñen que salir todos os grupos representados, que serían 4, ao final vai ter máis representación a oposición que o goberno. E ti dis, ora, dame igual. Claro, a ti dache igual que Maside teña máis representación que o PSOE aquí teña... Isto é un pasotismo para unha cuestión deste tipo que, desde logo, resulta absurda. De verdade, Paco. Isto non ten por onde collelo, pero é que, ademais, estas prisas, chamolle prisas, non sei como chamarlle, porque claro, xa non sei canto tempo levamos con isto, que levamos desde febreiro do 21. 8 meses, un ano, 8 Penso meses. que o primeiro era, a primeira, penso que era febreiro do 21, non o recordo. Non, o febreiro do 22, febreiro do 21. Já teñes aquí. Non sei. A verdad, levamos... Sí, no, febreiro do 22, desde o mes de febreiro con esta historia. Marzo do 22. Sí. Do 21, sí. Sí, me parece que a Asamblea foi primeiro tuxestes o acordo aquí a pleno durante o ano 21, se non recordo mal. Ben, elevamos dicindo o mismo, para chegar ao mes de agosto deste ano é que nos digan, pois sí, efectivamente, así. O único motivo polo cual o Concello de Maside e o Concello de Carballiño poden ter a mesma representación é porque o Concello de Carballiño queira. Así, e o Concello de Carballiño quere ter a mesma representación e perder a posibilidade de decidir que o que hai que facer coa captación de aguas no Carballiño. Porque quere. Non ten ninguna explicación. Bueno, isto como disparate, é disparate. Supoño que ahora cambiaredes o punto terceiro do acordo. Hasta me parece, bueno, complicado cambiarlo neste momento e non ter que retirar este punto e traerlo a pleno. Ou polo menos retirar o punto terceiro. Non se poden elixir os representantes por un acordo da comisión. A parte, é menos un acordo por maioría do PSOE, porque os demais astuveronse e votamos en contra. O curioso desto é que nós nas alegacións propuñamos ese sistema. Nós propuñamos precisamente que se repartiran, igual que se fai cos senadores no Parlamento Galego, que sea un acordo da mesa e que nese acordo da mesa se diga cantos lle corresponden e que sean os grupos os que designen os seus representantes. Sería un sistema sinxelo de facelo, non? Pero non quixestes. Bueno, non quixestes. A realidade é que nin o leístes. Nin o leístes o informe da Diputación cando chegou. E claro, chegamos a este estado precisamente pola desidia e polo abandono que hubo nesta cuestión. Entonces, pídevos que ahora reflexionedes, que pensedes que este acordo así non se pode aprobar, que sería nulo e que nós, desde logo, pediríamos a nulidade do acordo. Vale? Na primeira intervención, nada máis. Ben, vamos a ver, aí, Sofía, unha cousa é, diz que hai as 6 fases da auga, a captación que se excluye. O
que non se exclui a captación. Isto que nos está autorizando a concesión de captación, que neste momento non temos. A captación, evidentemente, neste convenio de mancomunidade, por primeira vez, Maside vai a pagar o costo real da auga. Vai pagar a electricidade, vai pagar todo. Vai pagar todo porque iso vaise determinar e vaise lle poñer un precio a auga de produción. Non pagaba costes, non pagaba os obreiros, tiñamos os nós, en este convenio si os vai a pagar. Si os vai a pagar. Entón, a captación, evidentemente, irá metida. En canto ao tema do río, bueno, basicamente hai un elemento que é esencial, que é aumentar a capacidade de almacenaxe, iso é esencial. O río leva moita auga, para que vos fagades unha idea, na semana da festa do pulpo sacábamos de prácticamente 7,5 millóns de litros ao día, os xoves, o venres, o sábado, e o problema fundamental é ter un depósito a maiores para ter moita máis capacidade. A auga é un elemento que fluye, a que se deixe pasar, vaise, pero si temos a capacidade de almacenala, evidentemente, pois temos a posibilidade de distribuíla dunha maneira racional no tempo, que é hacia onde van as políticas hidráulicas neste momento. Por outro lado, como ben di Pachi, Maside capta do Barbantiño. Para que vos fagades unha idea, capta do Barbantiño menos a partir do mes de xullo, porque o Barbantiño non ten auga. Non ten auga. É cando capta de Carballiño, porque costalle bastante máis caro captar no Carballiño que captar no Barbantiño. Por eles captaban no Barbantiño todo o ano. Evidentemente hai outra opción, que é o depósito do San Trocado, tamén traelo hacia Maside, nun momento de escasez. Entón, bueno, eu creo que, desde o punto de vista hídrico, pois este é un río especial, moi especial. Xa veches que choveu 2 días e xa, polo menos xa se escoita a auga fluir. É verdade que, dende que choveu, unha parte moi importante dos usos tiñan que ver co rego e co mantenimento de xardís, piscinas, etc. Baixou dunha maneira notable e prácticamente baixou a mitade o consumo deses días do mes de agosto. En canto ao tema do... Estou mirando un pouco as notas do que decides. Bueno, eu creo que isto, como vos decía, é un convenio que xa ven dado. Non somos nós, como grupo de goberno, os que decidimos que entre Maside na mancomunidade. Xa existía iso, porque no seu momento construíuse xa o depósito a medias. Carballiño puxo 85 e Maside puxo 15 e compartíanse unha serie de elementos que estaban aí. Por eso a Confederación Hidrográfica aconsellounos a fórmula de mancomunidade, porque éramos 2 concellos, non a de consorcio. A de consorcio normalmente emprégase cando hai distinto tipo de administracións, concellos, diputacións, bueno, iso foi o consello que nos diu a Confederación e optamos precisamente por esa fórmula, basicamente por axilizar o procedimento. É un acordo das partes. Sí, nós entendemos que ten que haber igualdade, no sentido de que se un dos concellos ten maioría, evidentemente vai a dominar o outro. Nós entendemos que o único que estamos pedindo é a concesión, xa digo e insisto, a concesión de abastecemento, é dicir, de captación e de verquido, e, por outro lado, tamén entendemos que deben estar representados todos os grupos políticos que hai nas distintas corporacións. Por eso optamos por esta fórmula. Que ven a dicir a Diputación e os informes técnicos? Básicamente que non deixa de ser unha decisión política que toma cada corporación. Así o dice claro. Di que é perfectamente legal, simplemente que hai 1000 fórmulas e básicamente é o que di. Doulle a palabra, Sofía. Ben, pois a verdade é que todas as dúbidas que tiña que dei como estaba. Porque, a ver... A captación xa che di. No, pero sigo sin entender o da representatividade. Se o Concello de Carballiño ten que asumir o 85% de todos os gastos,
como só ten o 50% da decisión? Como vostede queda en minoría no Concello do Carballiño por non aumentar esa representatividade de defender os intereses do Concello do Carballiño? É que non o entendo, porque ademais parece como que porque isto vostedes van a aprobar ca súa maioría absoluta, pero parece que vamos camiñando a unha sobreexplotación do río, porque, bueno, mentras tiramos del, e despois xa se verá. Pois penso que non é así, medioambientalmente deberemos ter un pouco de sentidiño. Entón, é inexplicable que si mañá o Concello de Maside decide facer unha obra de 3 millóns de euros, nos paguemos o 85 e digamos, bueno, pois ala, vamos ao 50% na decisión, pouco vamos a poder facer. E, como decía vostede, os informes todos dinlle que é unha decisión política, é dicir, que a ten que tomar vostede, e está tomando unha decisión que non defende, neste caso, os intereses do Concello do Carballiño. Maside defenderá os seus, e está os defendendo e estálle salindo o negocio redondo. Ahora, o Concello do Carballiño non lle sale, porque ademais sabemos perfectamente que é moi urxente, pois eso, aumentar a capacidade de almacenamento, é dicir, que xa unha vez que este legalizada a captación hai que facer obras. E vamos a facer as obras que decidamos entre os dous concellos. Pois non é xusto. Entón, como non é xusto, debería recapacitar e valorar, darlle ao Concello do Carballiño o lugar que precisa. Despois, aquí falta, para nós, falta moita documentación e moita información que nos aforraría estar discutindo de si se garantiza o caudal ecolóxico do río, senón vostede di que sí, o Concello de Maside di que sí, pero, hombre, eu non vexo que sexa tan difícil e entendo que, ademais, teñen boa empatía ca Confederación para que viñesen os técnicos da Confederación, expuxesen todo o proxecto que van a desenvolver e nos informasen de que si se garantiza o caudal ecolóxico do río, que non vai a pasar o que pasou este verán, cales van a ser as obras que se teñen que realizar, porque vostede di que a Confederación lles aconsellou que a mellor fórmula era a mancomunidade. Permítame que o dude, porque para o Concello do Carballiño ten do servizo de auga externalizado, a fórmula máis acaída é que a empresa concesionaria se encargue de todo o proceso, porque decía vostede, non, é que, como dixo, que a captación fai esa mancomunidade tal, fai na empresa concesionaria e non hai problema ningún, e a Maside cobra o que lle ten que cobrar e xa está. É que é fácil. O tema é moi sinxelo, tendo vontade política, pero parece ser que non. E entón, bueno, como depende de vostedes, porque teñen maioría absoluta para aprobar todo aquilo que consideran, pois simplemente anunciar o noso voto en contra, porque isto non defende os intereses do Carballiño, sino que defende os intereses de Maside. Gracias, Sofía. Pachi. Bueno, gracias. Paco, eu quero empezar por unha opinión, recordarche unha cousa. Eres o alcalde do Carballiño. Recorda eso. Estás traicionando os veciños de Carballiño. E eres especialista sempre en mediar verdades, de así suavemente, Oxe, que fala. Perdona, por favor. É que non hai máis que pasar o vídeo de fai 5 minutos. Aí recostado, vendado, todo vendado. Centro de salud, vendado. Perdón? O centro de salud vendado. Este convenio vendado. O porcentaxe vendado. Paco, non vendado nada. É unha decisión política que ti vas a tomar e que non se sostén. Porque ti mesmo con as túas propias palabras non, aquí o Barbantiño non leva agua. Perdona, non o collen do Barbantiño. O collen do encoro, do encoro. Vai mirar se un coro ten agua ou non. Claro que ten agua.
E ti mesmo que pareces ti mesmo que pareces o alcalde de Maside en vez do alcalde de Carballiño, acabas de facer unha proposta que a mí me parece de coña, joder, é que temos que almacenar, hai que facer un almacenaje de agua. Oiga, que faga Maside un almacenaje de agua? E colle o río, e almacena a súa agua, e ten a súa agua. Además, diste que lla máis barata. Os que o fagan eles, e almacenen a súa agua, e nós almacenamos a nosa agua. Sofía, non é como vai quedar o caudal ecológico. No ano 2017 a 2018, as tablas da Confederación, que son públicas, están publicadas, demostran que o caudal ecológico no río Arenteiro, en eses anos, que non foi o ano 22, non chega nin ao 50%. Non chega nin ao 50%. Polo tanto, non hai nada que estar mirando. Hai unha decisión política, hai un goberno municipal que decide, por algo que a min se me escapa, darlle ao que pon o 14%, darlle o 50%. Dice Paco, claro, dilo ti, é que claro, estepan que un concello non domina outro. Home, claro, pero o que pon o 14%, agora si domina outro, que somos nós os que poñemos o 86%. Por lo tanto, si queres ser coherente co que estás plantexando, pois terás que tomar unha decisión, por suposto que se é recurrible, nós tamén a vamos a recurrir, pero eu quero rematar dicéndoche unha cousa. As cifras non as vou a repasar, porque xa están aí. Mira, Paco, hai decisións que son importantes e pequenas. E ti estás deixando unha hipoteca para os próximos 30 anos en este pueblo que é un horror. O centro de saúde xa tragaches, o que é unha decisión política donde nin vai haber centro de saúde nin vai haber estación de autobuses. O tema da auga, que é clave para o futuro do Concello de Carballiño, acabas de regalarlle a xestión da auga do Carballiño ao Concello de Maside, que hoxe é un goberno e dentro de 5 anos será outro goberno que decidirá o que lle dé a gana. Por lo tanto, non estamos falando dunha decisión de aí vai, estamos falando de decisións estruturales donde ti estás deixando hipotecado o Carballiño para os próximos 30 anos. Por lo tanto, nós vamos a votar en contra, recurriremos á Confederación, á Consellería de Medio Ambiente, ao Ministerio de Medio Ambiente e a administracións públicas. Evidentemente, se non corrixides o modelo que acaba de plantear correctamente Perea, pois isto é que é inviable. Remato como empecé, pero puñolle, antes dixen ao empezar, un calificativo que era disparate. Pero acabo con 2 calificativos. Isto, ademais dun disparate, Paco, é unha tradición do grupo de goberno a todos os veciños do Carballiño. Ricardo. Sí, moi brevemente, non me contestaste se vamos votar a proposta de acordo ou vamos votar o que din os estatutos. Non, de acordo. Vamos votar a proposta de acordo. Eu entendo que a proposta de acordo é contraria ao artículo dos estatutos, e que, polo tanto, non se axusta. O sistema de votación que establece é único. Proposta. Vamos votar a proposta? Sí. Perfecto. Ben. En primeiro lugar, vamos explicar un poquinho como nace isto, non? E nace polo que diste, o sea, hai un problema de que son 2 concellos os que captan do mesmo punto do río Arenteiro, entonces pregúntase a Confederación, e a Confederación di cal é a mellor fórmula, que é a mancomunidade. A mellor fórmula para a mancomunidade. Para o Concello de Carballiño, obviamente, non. A mellor fórmula para o Concello de Carballiño é que a empresa concesionaria levara esta cuestión. Eso é evidente. A lei permite, sí. Os informes de Secretaría do Carballiño decían eso, sí. Isto é así. Para a mancomunidade será mellor. E para o Concello de Maside, que é mellor, non ten empresa concesionaria, pois entonces, bueno, vai mellor para eles, perfecto. Volvo a dicir, para o Concello de Carballiño, desde logo, non. A falsedade que están ustedes falando ahora sobre o tema da representación dun concello de outro é que ustedes non tomaron a decisión de que era máis xusto. De que era máis xusto que o Concello do Carballiño e o Concello de Maside tuveran a mesma representación. Isto non é certo. Usted creeu aos técnicos do Concello de Maside que lle dixeron que tiña que ser igual. E usted creeu-no, cando era falso. E cando tiña usted servicios técnicos no Concello do Carballiño que lle podían haber dito que eso era falso. E cando se topa cos informes técnicos a posteriori, dicíndolle que eso non é así, que eso simplemente é
obedece a unha decisión política, nin siquiera ten o bo sentido de rectificar e decirlo ao Concello de Maside que isto non pode ser así. E dinos usted, é que total, isto solamente é para a concesión da captación, isto non ten importancia. Bueno, pois mira, se non ten importancia, haberlle dito que se quedaran co 15%, non? Non parece máis, o sea, se non ten importancia, 85 para o Carballiño. Se ten importancia, 85 para o Carballiño. Por que? Volvo a repetir, porque o Concello do Carballiño, esta mancomunidade, non lle facía falta para nada. Para nada. Para iso tiña a empresa xestora, a empresa concesionaria. Ben, vamos a ver. Volvo a repetir. Se isto se aproba como está, nos imos ir ao xulgado contencioso e ímolo impugnar, porque non se axusta aos estatutos. Vale? E ustedes fan unha proposta, o que nos opuxemos xa na comisión, cunha designación de representantes que se fai desde aquí. E vou a repetir, isto propuxémoslo nós. E ustedes, usted e o alcalde de Maside, nunha reunión, dixeron que eso non podía ser así. Vale? E despois chegan aquí e fano. E por último, simplemente, sobre que non falei nada sobre ese tema, caudal ecolóxico do río e captacións. Entendo que isto non ten nada que ver con esta mancomunidade e que é unha cuestión que terá que resolver a Confederación Hidrográfica. Por iso me parece boa decisión a de Espacio Común dirixirse para que as captacións se axusten aos caudales ecolóxicos e cumplan con toda a normativa. Pero isto non é o obxecto que estamos tratando hoxe. O que estamos tratando hoxe é se aprobamos uns estatutos que son prexudiciales para o Carballiño desde calquer punto de vista, falle perder o poder de decisión que ten hasta o momento sobre a captación da agua e se estamos dispostos a pasar polo que nos diga primeiro a Confederación e despois o Concello de Maside sin mirar para nada, que é o que pretenden ustedes. Nós, evidentemente, xa digo, vamos a votar en contra e impugnaremos o acordo se ao final se chega a adoptar dunha forma distinta ao que prevén os estatutos da mesma mancomunidade que queren ustedes aprobar. Nada máis. Gracias, Ricardo. Bueno, evidentemente o tema da captación e dos litros que nos van a dar é un tema técnico, non se debata aquí hoxe. A Confederación Hidrográfica determinará un caudal mínimo e o que nos dará. Nós xa partimos desa base. Simplemente, eles, no propio informe de estatutos, din que, como ben dicía Pachi, que se pode pasar de 2.153.724 a 3.153.000, pero non o decimos nós. Evidentemente, é un informe técnico e supoño que terá algunha base. Iso a hidrográfica é a que permite ese aumento de caudal. Non é, evidentemente, nós non somos quen de dicir, oye, tantos litros, nin temos a capacidade. Evidentemente, todo isto trae os seus informes técnicos e, evidentemente, eu non sei se está por riba do caudal ecolóxico ou non está. En canto a xestión, en canto á xestión, evidentemente non estamos discutindo aquí a xestión da auga no Carballiño nin nos próximos 30 anos nin a xestión en sí. Estamos simplemente aprobando uns estatutos para a captación da auga que vai vir determinada, evidentemente, por informes técnicos, entendo eu, da hidrográfica, da Conselleira de Medio Ambiente e que son os que van a decir os caudales que se poden captar ou non se poden captar. En canto á representación, bueno, eu creo que, insisto, entendo que é un tema no que debe estar representado todos os grupos políticos, deben estar representados os dous concellos e nós fixemos un acto de cederlle un concelleiro noso ao bloque na comisión. Pero si ten un por... Pero si nos estatutos dice que temos un... Sí, pero dimoscho nós, é a realidad. Podía ser o do Ricardo. No, pero eso ten razón, porque votar non votamos, o sea, claro, acordámoslo e dixese dos nomes, vamos. Vale, bueno, bien. Si isto traes a pleno e votas un acordo con os representantes, volvo a repetir, ese acordo é nulo, non se axusta aos estatutos. Os estatutos establecen un sistema de votación que é único. Se quere fazer, vale. Se pon aí, Sí, no, bueno, non. Sí, parece que quero eu así. Non, eu quería como se fai. E me dixeron que non. E agora chegan aquí e fano porque ven que é a única solución. Por Dios. Bueno, pois, entonces, votación nos a favor, evidentemente, e vos en contra. Nos en contra.